Son Adrián Camaño, montei unha empresa aquí en Outes, porque, bueno, levo toda a vida aquí, e decidí montarme aquí. Fago un pouco de todo relacionado coa náutica, servicios náuticos, un pouco de todo. Remolques, transportes, alquiler de remolques, seguros para embarcacións, compra e venta de embarcacións e incluso alquiler. Para ahora, xa que está o turismo medrando cada vez máis, pois intentar que haxa máis alternativas aquí en Outes. Non todo o mundo se pode permitir pois comprar unha embarcación, entonces promocionar un pouco o tema de aluguer. Isto está moi ben porque ao final ves sin titulación ninguna e podes alquilar un barco, poder pasar 4 horiñas, 8 horas ou os días que queiras se pode alquilar.